Topámonos nunha explotación aquí no Concello de Parada de Sil, está o noso carón o alcalde deste concello, nunha explotación de vacún en extensivo que, como ben nos recordaba fai un momento, pois son as verdadeiras brigadas de loita contra os incendios forestais. Pero vimos a este concello a presentar a moción que levaremos ao próximo pleno da Diputación Provincial para que tanto dende a institución, dende a propia institución, como dende a Xunta de Galicia se poñan en marcha as medidas acaídas para poder restituir as perdas económicas que supón para cada unha das explotacións da provincia de Ourense, da gandeiría en extensivo, a enfermedade hemorráxica epizootica que azotou como nunca este ano na provincia de Ourense e tamén nos consta que no resto das provincias de Galicia. A Xunta non pode deixar de lado aos gandeiros e ás gandeiras desta provincia de Ourense, basándose en que está á espera de que o Goberno Central poña en marcha un Real Decreto. É urxente que saque unha orde de medidas concretas para paliar as perdas que teñen os gandeiros en cada unha das explotacións, porque a súa supervivencia vai nelo. Polo tanto, o grupo da Diputación Provincial, o Grupo Socialista, levará ao pleno deste mes de setembro unha iniciativa para demandar á Consellería do Medio Rural que se poñan en marcha medidas urxentes para paliar as perdas económicas das explotacións gandeiras. Ao mesmo tempo que se poña en marcha tamén dende a Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia os recursos humanos e técnicos suficientes para establecer os laboratorios e para establecer un maior número de veterinarios que den abasto para facer as analíticas e os controis. Ao mesmo tempo demandamos da Diputación Provincial que, mentras esa medida non este articulada por parte da Xunta de Galicia, pois poña en marcha unha liña de axudas específicas para paliar estes déficits e esas perdas nas explotacións gandeiras que, como digo, son moitas na provincia de Ourense.